princesa que mira. Non sei cobra cando estimo, entonces non quero dar. Non sei cobra cando estimo, entonces non quero dar. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Camiñar cos pés no chan, nega deuses asasinos. Camiñar cos pés no chan, nega deuses asasinos. Non crece per dubidar, confías con los sentidos, no crees de perdubidad. No son fada de princesa de mirar. Fanme rir por vos de pé, contemplo el vivo en memoria. Fanme rir por vos de pé, contemplo el vivo en memoria. So forxa patrias e historia, fabrique as que quixer. So forxa patrias e historia, que as fabrique que quixer. Cuspo en riba do papel, que mutille a identidade. Cuspo en riba do papel, que mutille a identidade. Viro as costas as vaidades, desexo e amor de os reis. Viro as costas as vaidades. Non son fada de princesa de mirar.
Como empezaches a túa carreira? Pois comecei cun grupo de amigos que se chama Chamalle Xis, un cantante moi coñecido en España que se chama Santiago Serón, pois descubrimos nun certame, gustamoslle moito, falou moi ben de nós, demos moitos concertos durante ese ano e recibimos ofertas de unhas productoras, eu decanteime por unha delas e formei a miña banda así un pouco en solitario, que despois cambiei e empezamos a tocar por aí e a xente gustoulle moito e realmente sin esperar nunca demasiado chegar a ser música, pois ao final levoume a vida por estes derroteiros e acabei sendo música. Inspirouche algo ou tiñas na familia alguén que xa era músico? Bueno, eu sempre fun cantareira, fixe música tradicional e entón o facer música tradicional eu xa considero que facía música. Simplemente cambiei de música, pero sempre estive relacionada ca música directamente porque era a miña forma de divertirme e sigue sendo a día de hoxe a miña forma de divertirme, cantar música tradicional galega e bailar música tradicional galega. Entón simplemente cambiei un pouco de estilo, ou o meu estilo a nivel profesional é outro, pero eu sempre sempre cantei desde que nacín. Podesnos decir os estilos que fixeches desde que empezaches? Pois canto un pouco a música que sona un pouco americana, do continente americano, tanto do norte como do sur. Pode sonar blues, pode sonar country, pode sonar rock and roll, pero tamén pode sonar a música latina, a música máis hispanoamericana. Pero normalmente movémonos dentro deses xéneros sin realmente saber tocar ningún, porque, bueno, ao final non é a nosa tradición, pero digamos que os vestimos así un pouco deses sons do continente americano, tratando con maior dos respetos e intentamos facer o mellor que sabemos. Pois moitas gracias. A vos.